Dende UCIN Galicia, quero amosarvos hoxe estas imaxes do 1976, donde toda a comarca de Bergantiños se concentrou no concello de Ponteceso para dicirlle non á instalación dunha celulosa no Couto, preto do río Anllóns e do estuario precioso do río Anllóns, e efectivamente que o pobo conseguiu paralizar a construción desa celulosa no 1976. Desgraciadamente despois construíuse Ence na ría de Pontevedra, facendo un dano tremendo, ecolóxico, todo o dano que está ocasionando as 500.000 hectáreas de eucalipto que hai en Galicia, polos incendios e por toda a auga que beben, que é unha barbaridade. Entre 25 e 30 litros de auga ao día bebe cada planta, entón son 7 billóns de litros de auga que beben os eucaliptos galegos, non? Entón estáse danando moito a terra, o monte está completamente desertizado. Entón, pois agora van a construir esa celulosa Altri que vai a ser en Palas de Rei, en Lugo, no Ulloa, de 366 hectáreas, que vai ser 10 veces máis grande ca planta celulosa de Ence. Entón, dende UCIN Galicia, o noso rexeitamento á contaminación e á construción desa celulosa que vai en contra dos intereses dos galegos e das galegas. Moitas grazas.